Boa tarde. Damos a benvida ao curso 2020-21. Comezo presentándovos aquí pola miña esquerda a xefa de estudos destas ensinanzas, Cristina Xoane, que vos pode servir de moita axuda durante o curso, pero que sobre todo hoxe vai vos a explicar o máis importante que é toda a organización para este curso. Aquí pola miña dereita, o xefe do Departamento de Informática, Emiliano Gómez, que tamén vos dará algún consello sobre como estudiar neste caso, non? Aí temos a Paula, que é a intérprete de signos, porque temos dous alumnos, un alumno e unha alumna nestas ensinanzas que necesitan da súa axuda, por iso está aquí para transmitirlle pois, o que nos vayamos dicindo, non? Este é un curso especial, ou mellor dito, diferente. É un curso diferente porque habitualmente este acto celebrábamoslo aquí coa vosa presencia. Todo o alumnado estabades convocados a esta sesión e ademais aquí pois tamén estaban pois un grupo de profesores e, sin embargo, que se hacían de titores, pero, sin embargo, este ano, pois, eso non é posible. Como todos sabedes, porque isto está, xa levamos desde o mes de marzo con este asunto do COVID-19, pois, como consecuencia deso, pois, a Consellería de Educación pois, publicou un protocolo de adaptación ao COVID-19 e, como consecuencia, o centro pois, tuvo que facer precisamente un plan de adaptación do IES simplemente ao COVID-19. Este plan afecta-vos pouco a vos porque non ides a estar aquí a diario, non vai haber titorías presenciais, esas titorías que estaban contempladas pois para que un día a semana viñerades aquí a consultar dúbidas co profesorado, pois este ano non se poden realizar porque este centro non ten posibilidades debido a que pois hai que guardar 1,5 metro de distancia, son moitos os matriculados e xa a propia Consellería na normativa que publicou sobre o desenvolvemento dos ciclos a distancia para este curso 2021 pois xa establece que non hai xa titorías presenciais. De todas maneiras, pois, vamos a ver, este plan de adaptación establece dous tipos de medidas hixiénicas que non vos afectan porque non ides a vir aquí, pero si teredes que vir, si é posible, os exames van a ser presenciais. E nos exames presenciais pois vanse a aplicar esas medidas hixiénicas, podedes estar seguros de que ides a ter todas as garantías nese sentido, e xa previamente os exames, aínda que este plan vai estar xa colocado na web para coñecemento de todos os membros desta comunidade educativa, pois, aínda que vai estar publicado na web, previo aos exames, pois, recordarásevos as medidas que hai que seguir desde o punto de vista da higiene para a prevención do COVID-19. Ben, entón, estes planes de adaptación non só influyen nesta cuestión higiénica ou de prevención, sino que tamén inciden na organización das ensinanzas. E por iso decimos que as ensinanzas pois non vai haber presencialidade, pero isto xa non é ninguna novedade porque vos sabedes que estades matriculados con as ensinanzas a distancia. De todas maneiras, ides a poder ter unha comunicación permanente co profesorado por distintos medios, non? A través da aula virtual, nestes ciclos, sabedes que se utiliza unha aula virtual que non depende daqui de nós, así como nas outras ensinanzas que temos unha aula propia ou unhas aulas propias. Sin embargo, nestas ensinanzas de distancia é unha aula da Consellería de Educación donde hai xa colocados unha serie de contidos
que debe actualizar e completar o profesorado. No caso da informática, sabedes que hai cousas que cambian prácticamente dun día para outro, hai moitos cambios e ao mellor algún dos contidos que están nesa aula están xa desfasados, entón o profesorado ten a obriga de actualizarlos e incluso non só actualizarlos, sino complementarlos tamén desde o seu punto de vista, non? Porque ao mellor, isto pasa sempre, o profesorado ocurrenos que ao mellor algún tema, pois nun libro de texto ou neste caso da aula virtual, pois non nos gusta como está exposto ou considerámoslo insuficiente, entón nós temos que facer esa función de completalo. Pois todo isto temos que facer o profesorado, o fará mediante apuntamentos ou mediante incluso grabacións. O mellor hai profesores que vos van a gravar pois as explicacións de algúns dos contidos que consideren máis relevantes ou farán algún vídeo para explicarvos algunha cuestión que consideren que así a podedes entender mellor. E despois ides a poder ter unha comunicación co profesorado non só a través da aula virtual, sino tamén telefónicamente e tamén por videochamada. Despois tamén excepcionalmente para cousas que teñan moita relevancia, que consideredes que teñen moita relevancia, que non se entendedes claramente, pois, si por todos esos medios que dixen antes non é posible entendelo, pois podedes solicitar unha titoría presencial, pero xa digo que isto é algo excepcional. Entón o profesorado pois xa determinará a que día ou a que hora vos podería recibir. En ese caso, pois, claro, se vindes aquí, sí que xa tendes que cumprir as medidas higiénicas, pero xa está todo así. Desde o primeiro momento que poñemos un pé no centro, xa nos damos en conta pois, de que temos que higienizar as mans, de que temos que ir con mascarilla, de que temos que seguir a señalización que está no chan do centro para indicar por onde temos que ir para entrar, pois, seguindo sempre o color azul, para salir o color laranxa, etc. Entón, pois, para vos non é unha gran novidade que non poidades vir ás titorías presenciais, porque ademais tampouco xa non era frecuente que viñerades, porque estades matriculados xente de toda Galicia, moitos de vos traballades e non vos é loado pois acercarvos aquí, pero xa a propia Consellería, como xa vos dixen antes, precisamente pola cuestión do COVID, pois xa na propia normativa de desenvolvemento dos ciclos de distancia para este curso xa establece que as titorías de distancia pois que non sexan presenciais. Entón, pois nada, sin embargo, o profesorado vai estar a vosa disposición e non ides a ter ningún problema para poñervos en contacto con eles. Recordarvos tamén que damos por suposto, porque estas son unhas ensinanzas de informática e non sería posible que as poderades seguir sin un ordenador, pero a parte do ordenador, pois, tedes que cerciorarvos de que tendes unha boa conexión a internet e de que tendes tamén unha cámara web, porque ainda que en principio os exames van a ser presenciais, se as circunstancias o permiten, pois pode ocurrir, o gallá que as circunstancias non permitan, entón os exames terán que ser telemáticos e por iso é imprescindible que teñades o ordenador xa dando por suposto que o tendes e internet tamén, pero o da cámara web tamén é importante por se hai que celebrar os exames telemáticamente. E tamén dixemos que se ides a facer videochamadas, pois iso tamén vos pode, xa vos axuda, non? Eu xa nada máis que animarvos en estas ensinanzas, que para vos, que a maioría de vos tendes obrigas familiares, obrigas laborais, e que, por así decirlo, tendes o tempo máis reducido ca un alumno dunha ensinanza que está solamente para eso, para estudar, pois que aproveitedes ao máximo o tempo que tendes e que vos fixedes agora unha meta que sexa realista
e que fagades o posible para poder chegar a ela nas mellores condicións, porque seguro que ainda que vos supoña moito sacrificio, moita disciplina, pois despois ides a ter unha satisfacción grande, non? Nada máis, doulle a palabra a xefa de estudios, a Cristina, para que vos explique o desenvolvemento das ensinanzas. Boa tarde a todos. Bueno, pois como ben di a directora Carmen, estas ensinanzas son unhas ensinanzas de un pouco especiais, non? Sobre todo van a exixir de vos moita autodisciplina, porque vades a ter que ser vos que marcades os tempos de estudio. Isto digo a colación porque para a xente que está facendo estes estudios por primeira vez, a lo mellor non o sabe, ou a xente que xa leva máis tempo, a lo mellor tampouco coñece esta situación. Todos os módulos dos ciclos de informática teñen un número de convocatorias para poder sacarlos adiante. Esas convocatorias nos módulos que se realizan no centro son 4 convocatorias. Xa sabedes que, ainda que o ensino sexa a distancia, temos outros módulos para rematar o ciclo que son a FCT e o proxecto. Esa parte que queda por terminar non é a distancia, é ensino presencial, por así decirlo, non? Sempre surde esa idea de que moita xente que está facendo os estudos a distancia pensa que poden facer a FCT e o proxecto a distancia. Pois non. Para estes dous casos, o número de convocatorias que tedes son 2. Por que insisto en isto? Porque moitas veces nos matriculamos a moitísimos módulos, máis dos que podemos abarcar, polo que dicía tamén Carmen, porque temos outras, normalmente, cando nos matriculamos en distancia, temos outras obrigas, que non nos permiten, ao final, levar os módulos como queremos. Entón, que saibades que existe a posibilidade de que renunciedes. Esa renuncia non é renuncio porque quero, vai ter que vir documentada, pois porque tedes algunha enfermidade que mellor que non sexa así, non? Pero outra razón das que podedes renunciar é porque tedes traballo ou porque o vosso traballo aumentou, vale? Antes tiñades unhas horas de traballo asignadas e agora na empresa pois os asignan máis horas, etc. Entón, unha parte esencial é esa, que teñades en conta que non deixedes correr convocatorias, porque, insisto, o número de convocatorias é limitado e son 4. Se ben certo é que se pode pedir unha convocatoria extraordinaria, pero xa teríamos que pedir permiso de inspección. De acordo? Bien, falando máis sobre a organización do curso, vou agora proxectar un calendario que sería neste calendario, que será subido por os vosos tutores á plataforma, pois van a constar, como vedes, de 2 columnas, basicamente. Nunha columna están os meses, vale, que compoñen o curso escolar, e noutra banda, na outra parte, estarían as explicacións, as diferentes datas que por aí van aparecendo. Vale, as primeiras que vemos e que están en color vermello serían as datas de presentación dos diferentes ciclos. Fixadevos tamén que este calendario fai referencia aos ciclos modulares, porque a ensinanza a distancia, como ben sabedes, é unha distancia modular. Vale? Cada un de vos elixe o número de módulos nos que se matricula. Vale. Pois hai unha serie de datas aí a ter en conta, pero sobre todo as que os van a interesar a vos, nestes momentos van a ser as datas onde se van a realizar as sesións de avaliación. Ben, aquí quero incidir de forma moi clara nun aspecto. Así como ides ver que nas sesións no calendario de titorías telemáticas e titorías presenciais, ainda que este ano, como moi ben dixo Carmen, van a ser todas de tipo telemática, igual as sesións empezan ás 16:20, nos calendarios de exámenes, cando se vos pasen, as sesións non van a ser de 50 minutos como son as titorías telemáticas, sino que as sesións van a ser horas. Por que insisto en isto? Porque se os exámenes finalmente se fan de forma presencial, como temos pensado, cada módulo vai a ter asignados 3 horas. Nesas 3 horas non quere dicir que teñamos 3 horas para os exámenes. Por o motivo do COVID, os grupos dos alumnos van a ter que vir particionados, por quendas, por así decir, vale? Entonces, a primeira quenda terá 90 minutos para facer o seu examen e a segunda quenda outros 90 minutos, que nos dan
as 3 sesións que temos, de acordo? Entón, é moi importante que isto o teñades moi claro, porque non é o mismo chegar ao examen tarde ás 16:20, ás 4:20, cando o examen comenzou ás 4. Porque, ademais, non é que se vos poda deixar máis tempo, porque na seguinte sesión vai vir outro turno. Entón, isto, por favor, cando se publique, miradelo moi ben. Seguramente na seguinte semana xa teremos publicado estes calendarios para aquel que está traballando e ten que pedir permiso para realizar os seus exámenes, poda planificar todo isto. Bueno, seguimos analizando o calendario. No calendario van a aparecer 3 avaliacións, vale? Porque todo aquel que quere ir por avaliacións pode presentarse as 3 avaliacións. Normalmente, aquel alumno que aproba os contidos dun módulo por avaliacións ten o módulo aprobado. Pero, se algún de vos ten necesidade, ou sea, pode presentar unha avaliación e outra non, o que si vai ter dereito sempre é presentarse a un examen final. Os exámenes finales están marcados tamén no calendario. De acordo? Tedes aí, a semana normalmente veñen en color vermello os días que están dedicados aos exámenes en cada trimestre. Vale? Normalmente coinciden van a estar preto das vacacións. Normalmente, por exemplo, a primeira avaliación coincide cas vacacións de Nadal, a segunda está preto da Semana Santa e a terceira xa no mes de maio. Vale? Terceira e final. No mes de maio, xuño, sería cando sería. Neste calendario tamén vedes outras datas que están en color verde. Esas datas a vos agora mesmo non vos influyen porque fan referencia a FCT. Pero, bueno, para aquel que quera saber, era esa parte que non se fai presencialmente no instituto, pero sí que é necesaria para obter o título. Vale? Para as convocatorias de FCT hai 3 convocatorias no ano, que serían de outubro a decembro, de xaneiro a marzo e de abril a xuño. Normalmente, a xente que fai estudos modulares, a súa primeira vez, o seu primeiro contacto vai ser nas FCTs de outubro a decembro. Vale? Iso non quere decir que non as poda aplazar para outra convocatoria, xaneiro, marzo ou abril e xuño. Vale? Con respecto ao calendario, creo que pouco máis temos que decir. O que sí que os vou a proxectar agora tamén é o tema das titorías, vale? Como vos aparecerían a vos as titorías. Este é un exemplo, por exemplo, dun ciclo de desenvolvemento de aplicacións multiplataforma. En concreto sería pois como se desenvolvería ou como se organizarían as titorías para os módulos de primeiro, vale? Está sin completar totalmente, porque ainda estamos a recibir estes días aos profesores que van a impartir. Entonces, na primeira táboa aparecerían os módulos, vale? As horas que ten ese módulo, a dedicación semanal por sesións de 50 minutos, as abreviaturas, a temporalización, que neste caso todos os módulos das nosas ensinanzas son anuais, vale? E os profesores que están asignados. Ben, pois o que decíamos antes, nun curso normal, as nosas titorías serían unha parte delas presenciais e outra parte telemáticas. Como moi ben dixo Carmen, este ano, por motivo do COVID, van a ser todas titorías telemáticas. Entón, o que vedes en color, que estás en cor, son as titorías que habitualmente serían presenciais, insisto, son telemáticas, e as outras son as distintas titorías que teríades de cada grupo repartidas ao longo da semana. Vale? Isto todavía tamén, cada profesor no seu módulo porá cal é as súas tutorías, como ten as súas tutorías repartidas este ano. Al igual non fan xa a diferencia entre presenciais e telemáticas, simplemente aparecerán as tutorías. E no curso de titoría conxunto, pois o profesor titor poñerá, entre outras, as comunicacións dos exames e do conxunto de titorías de todos os módulos do curso. Como tamén dicía antes Carmen, agora non temos aquí os titores, pero cada ciclo ten encargado un profesor, un docente que é titor. O titor sería o segundo escalón onde vos podedes dirixir cando teñades problemas. O primeiro escalón é sempre o profesor que imparte o módulo, de acordo? Entonces, se algún de vos non entende algo, necesita comunicarse, o primeiro escalón sería o profesor titor do módulo, que non dá de resolto a vosa problemática, a vosa dúbida e tal, poñedos en contacto co titor,
E se non, como tamén dixo Carmen na presentación, temos a Emiliano, que é o jefe de departamento, que como leva anos dando na ensinanza a distancia, tamén actúa como coordinador, vale, dentro dos profesores. Entonces, eses son os 3 pasos que debes de seguir. E, bueno, supoño que todo se resolverá antes de chegar a Emiliano, e se non se resolvera, pois veríamos xa que teríamos que facer. Pero, bueno, en principio esperemos que todo marche ben. Bueno, pois creo que en canto a organización entre a organización en canto a variacións e a organización en canto aos estudios cotidianos, creo que non temos máis. Bueno, hai un tema que non toquei que son as convalidacións. Sempre hai un período para convalidar módulos que normalmente se son módulos que se van a convalidar polo propio centro serían 20 días desde que inician as clases. Neste caso, o inicio das clases atrasouse, casi vai a coincidir coa data de 15 de outubro, que é cando tamén remata o prazo para as convalidacións fora do centro. Que módulos se convalidan no centro e que módulos os ten que convalidar o Ministerio? Bueno, pois aqueles módulos que proveñen de enseñanzas de ciclos sobre todo informática, ben de seña da LOCSE ou de outra lei de educación, pois hai unhas tablas comparativas que permiten saber que módulos se van a convalidar de forma automática. Esos os convalidaríamos aquí no centro. E aqueles que veñen de estudios universitarios, aínda que seguramente todos pensamos que de caixón se sabe que van a ser convalidados, teñen que ir ao Ministerio. Eses datos teñen que estar todos cargados antes do 15 de outubro. Entón, se algún de vos pensa que pode convalidar algún dos módulos e que non o fixe no momento da matrícula, que se poña en contacto coa Secretaría do Centro antes desa data. De acordo? Bueno, creo que non me olvido de nada. Doulle o paso a Emiliano como jefe de departamento. Muchas gracias. Buenas tardes. Como bien dijo la directora hace un momento, sería recomendable, dadas las circunstancias especiales en las que nos toca desarrollar este nuevo curso, que tuvierais una webcam. Y para el desarrollo de los cursos a distancia sería recomendable que dispusieseis de 2 pantallas en casa también. Una, por ejemplo, para ver vídeos y la otra para ir practicando lo que se exponga en ellos, o bien para ejecutar un programa y ver el resultado en la otra. En cuanto al acceso a la plataforma es un programa llamado Moodle. En este caso se ha actualizado con respecto a la de años anteriores. Para acceder tenéis que entrar en edu.xunta.gal/fp a distancia. La novedad es que el año pasado era eduxunta.es, este año es .gal, ¿vale? Y la plataforma ha sido actualizada. Lo primero que os vais a encontrar en esa plataforma online sería una pantalla de inicio. Una pantalla de inicio en la que vais a encontrar 2 foros. Un foro de noticias, en donde cada profesor de cada módulo os va a indicar de qué va esa asignatura, de qué va ese módulo, y os colgará la programación a desarrollar durante todo el curso de todos los contenidos de ese módulo. Evaluaciones, forma de evaluar, etc. También os irá señalando qué es lo más importante en cada unidad para que os centréis de cara a luego ser evaluados. Y un segundo foro de presentación. El foro de presentación es para que estos días, a medida que vais accediendo, os vayáis presentando. Cada profesor indicará en el foro de presentación, aparte de presentarse él mismo, datos que debéis de colocar ahí, como por ejemplo, qué otro tipo de estudios tenéis, cuál es la motivación que has tenido para matricularte en este ciclo, en ese módulo, etc. Y es bastante importante que colguéis una foto, a ser posible sin la mascarilla, para poder identificaros, ya que va a ser el único modo en el que os reconozcamos físicamente. A partir de esta pantalla inicial, a partir del lunes 28 que se inician las clases, pues se abrirá la primera unidad. Y cada módulo consta de varias unidades y todas las unidades tienen la misma estructura. La primera sería unos contenidos y que están en varios soportes. Pues puede haber audios, puede haber vídeos, seguro que hay texto, diaporamas, etc. Entonces,
basándose en un tiempo para que vosotros miréis esos contenidos, se desarrollará un examen online autoevaluable, la propia máquina lo corrige, y una o más tareas que en su caso serán evaluables. Es probable que si el examen es presencial, se complemente la nota con la nota de las tareas que tengáis en las distintas unidades. Para resolver este examen online, estas tareas y las dudas que podéis tener en cuanto a los contenidos, vais a disponer de un foro en cada unidad. Este foro es exclusivamente para vosotros, para que planteéis ahí las dudas y vosotros mismos podéis aportar soluciones. Entre todos obtendremos una inteligencia colectiva y seremos capaces de resolver cualquier problema. Preparáis unos contenidos, disponéis del foro de dudas y tendréis tutorías, tanto telemáticas como colectivas. Van a ser todas online este curso. Y por último, vais a tener 3 exámenes parciales y un final. Cualquier alumno que tenga algún tipo de necesidades especiales o específicas para la realización de estas pruebas, pues nos lo haría constar previamente en el momento que les sea solicitado. Y se entregaría, ya sea examen presencial o bien examen online, un certificado de asistencia a ese examen para quien lo necesite. ¿Vale? Quien supere los parciales no tiene que ir al final, y quien no supere o no se presente a uno o más parciales tendría que ir con esa o esas partes no superadas al examen final. ¿De acuerdo? Y por mi parte nada más. Le paso entonces a la directora. Bueno, pois recordarvos de novo, e na que acaba de decir Emiliano, que o curso comeza o día 28. Estes días temos para recibir o alumnado que sí que estará presencialmente no centro e para outras labores. Entón, o curso oficialmente o día 28. E calquer dúbida, pois o profesorado ten que estar disponible para responder. En todo caso, pois ides según os escalóns que vos acaba de señalar Cristina. Primeiras reclamacións, dúbidas, preguntas ao profesor da materia. Si aí non encontramos a resposta, pois temos que acudir ao coordinador, que é Emiliano, o xefe do departamento, e en última instancia, pois a xefe de estudios, Cristina. Moitas gracias e esperamos vernos nos exames presenciais.